querida afillada. A ver, vou probar a ver si... Prova. Ei, pero... Ei, Aitana! Ei, pero que fixeches? Pero como me das cargada? Compañeiros, rachamos la pantalla. Acabaste de cargar a pantalla, É que como me das cargada? Bueno, porque teñen que ir cargadas. Isto arregla o Lalo Penelas. Chama a Penelas, Pois, rápidamente. Todos, tes teléfono. Quen dixo Penelas? Penelas! Ei. Quen dixo Penelas? Quen dixo Penelas? Quen dixo Penelas? No, porque Lalo Penelas venos aquí, arreglanos todo cando Pois que temos saiba algo. vostede que está facendo uso dunha marca registrada. Esta que é? Vai caer un Está puro. molestando un poquinho aquí o... Ai, Perdón, barbaridade. Pero vostede Perdón. quen é? Quen é vostede? Eu Sí. son a CEO de Reformas Viúva de Penelas. A CEO e a marca registrada é miña. Que saiban que van recibir noticias dos meus abogados, que teño unha chea deles e viven todos apelotonados nun piso de 20 metros cuadrados que reformamos nós. Ai, pois di que reformache de sí. Home, antes tiña 300, fixamos 15 pisos, imagínate se reformamos. Ai, hai traballo, sí, hai traballo. Bueno, pero... Non sei. Porque a min o da CEO, Minutiño, do CEO... disculpad un momento, sí, esperar un momento. Amparito. Amparito é miña secretaria. Ah, súa secretaria. Amparito, vaime preparando así como 150 sacos de gesso, porque aquí moita cámara, moito foco, moita jaita, pero non lle puxeste esteito. Isto está como a de ir, No, Oiches. pero este é E así. a factura, sí, a nome de Xosé